esta posibilidade de montar algo para que estar nun sitio que nunca máis se vai a mover, o que che dá unha liberdade tremenda para decir, vamos a facer unha estructura enorme, moi complicada. A escenografía, en fin, son un montón de escamas. Según vai pasando o espectáculo, esas escamas vanse dando a volta. Ese espacio que era en cor madeira, unha cor cálida, vai transformándose en algo turbio, en algo como a propia enfermedade ou como o mal. O tema de que a escenografía este formada por escamas tampouco é unha cousa casual. Estas escamas todas poden ser un ser vivo. Pode ser unha serpe, pode ser un peixe, pode ser un dragón. Ese ser vivo pode ser incluso esa cidade mesma. E aí o que estamos representando é como ese mal que empeza nunha esquiniña pequeniña acaba invadindo toda a cidade, e cando falamos de cidade podemos falar do mundo inteiro.